La Fundación Centro de Estudios Euroregionais Galicia Norte de Portugal se sumó hoy a los actos de la Semana de la Ciencia con la presentación del cómic Coñecía Darwin a Serpe dar Sete Cabezas, una publicación que se podrá descargar gratis desde la web de la Fundación y de la que es ilustradora y guionista Idoia de Lucián. Dende o CER, dende o Centro de Estudos Euroregionais, o que pretendíamos con este proxecto é ser capaces de acercar e tecer e crear pontes entre a ciencia e a sociedade. Este foi o noso objetivo e é un dos nosos objetivos a hora de desenvolver as accións que desenvolvemos dende a Fundación. A investigar e intentar tirar de xente que che pode botar un cable, non? No campo en sí, por exemplo, neste caso, como era bióloga, tiven a sorte de que a miña irmá é bióloga e entón me axudou bastante no tema de como faría no laboratorio, non? Que tipo de procesos de traballo seguiría e tal para non cometer erros, non? Porque claro, eu como ilustradora pois se me escapan moitísimas cousas de moitas profesións. Esta é unha iniciativa con la que se pretende contribuir a la difusión de la investigación del evolucionismo conmemorando el año de Darwin.